todos, boas tardes a todos e a todas. Damos ao comezo a este pleno extraordinario e co asunto número 1, a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se creo que todos teñen a acta, algo que manifestar. Partido Popular de acordo. José Manuel, Benigna. Eduardo, no sé si... Sí. Vale. Udiola. Nada. ¿Para qué vou manifestar nada si nada se me ten en cuenta? Pero pero o contido... Estás de acordo? Está vostede de acordo coa acta, sí ou non? Sí, da igual. Sí. Asunto número 2. Aprobación da Consellería Delegada de Medio Ambiente sobre o Plan de Acción para o Clima e a Sustentabilidade. Iago? Fai 6 ou 8 meses aprobamos aquí en pleno aderirnos ao Pacto das Alcaldías polo Clima. Despois pedimos unha subvención a Europa, pero que a gestionar a Xunta de Galicia concederonos a subvención e contratamos unha consultora para que fixera un estudio das emisións do Concello, nos deran as directrices a seguir nos próximos anos para intentar baixar as emisións. Hai, non sei se visto ese documento, varias das medidas que marcan eles e que xa se levan a cabo de fai tempo, dicir, o de cambiar os alumbrados a LED, as caldeiras de calefacción, poñer caldeiras que emitan menos CO2, e nada, van nos marcando as medidas que o que buscan é un compromiso a largo plazo dos concellos para baixar emisións. Tamén nos dicen que fontes de financiamento podemos usar, que prácticamente casi todas van ao IGAPE en temas de eficiencia energética. E pouco máis. Se viste ese documento, é completo. Iniciamos entonces o turno de palabra. José Manuel, É que temos que aprobar, eso? Sí, hai que aprobar o estudio que fixeron para... Vale, se tú miraches o que está ben, pues... Sí, a ver. Por a nosa parte... É extenso. ojalá poidemos cumplir todo, pero xa veremos a ver. Sí, para nós tamén parecenos unha cousa importante o tema das emisións, basta o que emite xa o volcán para non emitir esa persona. O do clima, o cambio climático non é o mellor visto agora no momento que vais quitar o pero a largo plazo, pois é moi importante o baixar as emisións de CO2. De feito, no estudio, no principio que é a introducción, marcan realmente o Valaduro non é o problema do cambio climático, pero hai que aportar como o resto. Nosotros estamos de acordo. Todo o que intentemos mellorar non que seña emisións non para todos. Para todo o que señan seres vivos, plantas, todo. Eu creo que é bom. Algún concelleiro máis quere manifestar algo? Pois pasamos á votación. Votos a favor entonces do plan. Pasamos, pois, ao asunto número 3, aprobación da proposta da alcaldía sobre o aumento do complemento salarial da traballadora doña María José Vázquez Pedreiro. Ben, este é un caso un tanto particular. Se trata de unha suba salarial digamos que vinculada a un aumento de tareas que tuvo xa esta traballadora xa hai tempo. É dicir, a parte das funcións que facía normalmente, se lle aumentou no seu momento a gardería, cousa que veu cumplindo durante todo este tempo. Ela nunca pideu nada, nunca se queixou absolutamente nada, pero creo que é algo que lle debemos desde entonces o Concello a esta traballadora, e creo que se lle debería pois adecuar un pouco a nómina ás funcións que ten. Ten unha parte importante da limpieza do Concello, que é a gardería, e, todos conocedes a María José, e se hai alguén cumplidor e riguroso co seu traballo, desde logo é ela. Pola miña parte creo que merece ese aumento. Se trata de un
unha cantidad de 2.000 euros anuales, divididas nas 14 mensualidades, que colocaría a nómina no salario bruto máis ou menos á altura das outras persoas que realizan unha función similar noutros concellos. Sí, ese aumento influye na base de cotización? Sí, claro, vai a salario bruto, sí. Sí. No, bueno, que é importante porque Sí, é que é do que se a trata. base de cotización, pues, podías mañá tamén é importante. Era unha curiosidade. Sí. Bueno, xa, como xa deixamos en plenos anteriores, hai unha circunstancia da que eu xa manifestei que, bueno, que tampouco me parece unha cousa lógica que compute esos efectos á antigüedade. Eu son da idea de que a antigüedade debe ser a maiores do salario, pero sí que influye no cómputo do salario bruto, que é polo que se empezan a mirar as cotizacións. Claro, aí hai un desfase en esas nóminas, porque María José leva 15 anos traballando no Concello e ese plus que ten é pola antigüedade, non polo aumento de tareas. Nós creo que debemos poñer ao día aumento de tareas, independentemente do que diga no seu día a RPT, do que corresponda a ese tipo de puesto de traballo, que non son quen tampouco para dicir son estes casos. É aproximado para ir adecuándolle a nómina as súas funcións. Abrimos turno de palabra. Nada que dicir. Eduardo? Sí, totalmente de acordo, que isto é iso non é o que xa falamos da cousa anterior, que subimos os sueldos, que nos quieren por un así, pero bueno, eu creo que o sistema, pero bueno, totalmente de acordo con que subir o salario desta traballadora que, como digo, tal dice, é unha persona eficiente e moi responsable no seu traballo. Eu estou totalmente satisfeita de que se faiga isto. María José é unha persona que chámelas, ainda que seña fora do seu horario, cando eu fui concelleira, a mí nunca me fallou. Cargouselle de traballo, ela só estaba limpiando o Concello, pasou a guardería, a Casa de Cultura, se hai un acto, ela non lle importa ir, jamás abandonou o seu traballo, a min é moi responsable e merecía isto, incluso desde o meu punto de vista máis, pero bueno. Aparte disso, a mí gustaríame que o resto das persoas que están aquí no Concello traballando para o Concello que teñen certa antigüedade, que nese momento non se revisou para ningún deles, que actualmente deben quedar 2, que se revise a súa situación. E que se xa han feito subidas para todos os demais, esas únicas 2 personas que quedan, como el conserxe e unha persona que está nas oficinas centrais, que tamén se someta a votación e que traigamos unha suba directamente a pleno. Algún concelleiro máis ten algo que manifestar? Entón, pasamos a votación. Votos a favor do aumento salarial? Pasamos, pois, ao asunto número 4. A aprobación dos orzamentos xerais para o exercicio 2022. Ben, remitíronselle a todos vostedes as contas e os presupuestos son os presupuestos de mínimos, é dicir, ingresos, gastos a este tope para cumplir a estabilidade presupostaria e creo que tamén cumple a regla de gasto. A única novedade maiores que se pode salientar é uns 20.000 euros que poñemos como previsión para poñer en funcionamento o centro de día e o demais, porque as inversións todavía non están aprobadas, por tanto, incorporaránse no seu debido momento cando generen crédito. É a única novedade salientable e, polo demais, pois, as contas teñenas ustedes no seu poder. Ustedes dirán se están de acordo ou non, así que abrimos. Este era un compromiso da alcaldía de presentar os presupuestos e, bueno, estes son os que podemos presentar. Así que abrimos turnos de palabra. Partido Popular, Sí. Nada, moi sencillo, moi
rápido. A ver, nosotros non vamos a apoiar estes presupuestos por 3 motivos principales. O primeiro, vostede dixo que iba a consensualos por diversos grupos da oposición. Que chama de consensualos a medio de nosotros non nos parece que iso é un consenso. O consenso sería elaboralos todos xuntos. Segundo, pois, porque as inversións importantes non van ninguna, tampouco. Tanto o Camiño da Cruz como o Camiño da Peña, non sei se había alguna máis, pois nada, de inversións importantes non vai ninguna. E terceiro, pois, vamos a ver, por a mala inversión que queda, de tanto do plan único como do Fondo de Compensación Ambiental. Eso es Todo, o Fondo de Compensación Ambiental, usted sabe que é unha das cousas primordiales que necesita o Concello é o alcantarillado nos núcleos rurales. Cousa que se empezou a producir e se parou. Pensa usted que non podemos decir que xa se fixo todo, pois está equivocado, falta moita ainda. Entón, cando se consensúen esas cousas, pois nosotros aprobaremos os presupuestos, non nada máis. Bueno, eu chamei a todos os portavoces, para si querían aportar algo. Dixeron que se lles deixara os presupuestos impresos no mostrador e se tampouco non mostraron ninguna gana de aportar absolutamente nada. En cuanto ao fondo e o plan único, non saliron todavía. Entón, tampouco podemos saber que iso, parte deses son a gasto corrente e xa se verá no seu momento. É certo que dice o Camiño da Cruz está en fase aínda para a modificación das normas subsidiarias, polo cal todavía non se pode presupuestar. Todos eses puntos dos que me está falando son incorporacións de remanente que teremos que debatir no seu momento no pleno. Non ten nada que ver o presupuesto con eso. Cando este listo do Camiño da Cruz, veremos os cartos que fan falta, se os temos o que podemos aportar, e se hai que incluir remanente, sabemos no pleno que as incorporacións de remanente tenes que aprobar o pleno. O mesmo que cos saneamentos. Entonces, pues, non ten nada que ver, xa digo, o orzamento que se presenta é ingresos que temos, os gastos corrientes e dúas outras cousas que é o margen que temos dos cartos que recaudamos ou os cartos que podemos gastar. O único colchón que queda nestes orzamentos é a partida que está tocada, que non está xa íntegra, que é a que se había habilitado co tesorero do Concello. Ese é un colchón que só se pode utilizar en gastos de personal, que nesas previsións de aumentos de sueldo que pode haber se pode tirar desa partida. O demais son favas contadas, non hai moito máis por onde tirar. Eu iso ben entendo, claro que sí, pero vamos a ver, usted leva aí 7 anos, nos 7 anos na máis que de Fondo de Compensación Ambiental, pois sobre 200.000 euros é 1.400.000 euros, un dinheiro. É o que é a tema da alcantarillado, o tema dos núcleos rurales, que é unha das cousas máis importantes que necesita o Concello. Xa sei que non vai no presupuesto, non ten que ver, pero será unha maneira tamén de dicirle a usted que todos apoiamos os presupuestos, pero usted conte con nosotros tamén o resto. E non gaste usted as cousas así a nivel de trigo. As aportacións que podían facer, pois non fixeron, ni siquiera preguntaron polas partidas. En cuanto ao Fondo de Compensación Ambiental, usted sabe que hai unha parte, que é o 50% para gasto corrente. Nós tamén quixemos, nun principio, estamos elaborando un proxecto que xa está case listo para a traída de aguas de Freixulfe. Parece máis importante ainda, primeiro, ter agua corriente e despois o alcantarillado. O alcantarillado na zona rural é bastante conflictivo. Leva moitos cartos. Parece ser que a Xunta está cambiando un pouquiño a maneira de velo. Según nos comentan, están avaliando unha serie de planes no que posiblemente se poidan facer pequenas redes de saneamento, que era unha idea que xa tiñamos aquí hai moito tempo, pero que non podía ser nos núcleos.
para non ter que usar tantos kilómetros de tubería. Aquí temos unha depuradora compartida que é con Alfor, e todo ese tránsito pois, é bastante complicado. Hai parroquias que non son tan fáciles de facer pola orografía, e se nos permiten nun momento dado pois, eses pequenos depósitos ou fosas, ou como queiramos chamar, nos núcleos, pois será unha maneira moi fácil de se poder afrontar ese tema. Aparte disso, pois, o Fondo de Compensación Ambiental, por exemplo, ten en temas ambientales outro tipo de inversións, e moitos dos cartos se perderon por culpa do contrato do lixo. No tema do plan único, a parte de inversións ten unha parte obligatoria para infraestructuras que non só son alcantarillas. Ben, non sei se ten algo máis que decir. No, vamos a ver, todos son proxectos, pero non facemos nada. A este paso, pois non facemos nada. Usted leva 7 ou 8 anos aí, e vamos, o que eu lle dicía, o máis simple non haber feito nos lugares o alcantarillado, non se fixo en Cocido. Eso é o máis simple. Puido se ter feito algo. Nesse aspecto non se pudo feito nada. Por lo tanto, pues, nosotros non estamos de acordo en aprobar absolutamente nada, mentre non cambie eso, nada máis. Muy bien. Venga. Bueno, nosotros vamos a apoiar os presupostos. Nosotros parece non nos gustaron os presupostos, nos gustarían porque nos gustaría que houbera máis cartas, pero as cousas son como son, levamos moito tempo co presuposto prorrogado. Eu creo que é importante ter uns presupostos, a ver se entre tanto vamos salindo desta pandemia, chegan os fondos que van vir de Europa e nos dan un respiro económico aos concellos, para poder gastar máis. Ulipa? Bueno, eu, en primeiro lugar, quero aclarar que a chamada que recibimos non foi se tedes algunha sugerencia, transmitidela. Non, a chamada que recibín eu personalmente foi bueno, está aquí os presupostos, querelos en papel. Fai un pequeno resumen, porque xa sabes que están cheos de palla. Vamos a ver. Si tedes algunha duda, chama. Eso de si tedes algunha duda, chámame. Eu non creo que seña en ningún momento aporta nada. Si tedes algunha duda, chama. Como comprenderá, usted soltanos isto, métenos isto nas mãos e iba a España os españoles. Aquí, se empezas a ler, en maquinaria, hai maquinaria de urbanismo, accesos a núcleos, pavimentos, vías, alcantarillado, parques e jardines, protección y mejora del medio ambiente, en total 74.450 euros. Perfecto. Aparte de esto, si aumentamos o que pon elementos de transporte varios tamén, suministros de arrendamiento de material de transporte, 103.700. Moi bien. Trabajo de outras empresas, que aí apañemos nosotros a ver cales son as outras empresas e que traballos van a realizar. Usted, aquí está así, Isto foi o que nos entregou. Tanto hai en urbanismo, como en agua, con limpieza de área, en cementerio, alumbrado, estudios y trabajos técnicos varios, otros trabajos, Viva España también, protección del medio ambiente 12.000, fomento de empleo 3.000, protección de salubridad pública 3.000, ahí van outros 94.000 euros, trabajos de outras empresas que tampouco se nos explica nada. Perfecto. A mí me encantaron, Eu personalmente creo, bueno, pero todo isto, además, hai outras partidas que ponen gastos varios. O sea que aí, este é un cajón de Pandoras donde eu poido poñer o que queira. A mí, personalmente, xa lle digo, encantaron, me gustaron moitísimo, entón eso apoia moito o meu voto. Aparte, eu quero recomendar que como libro de cabecera colla isto. Isto é un dicionario. No dicionario hai 3 palabras fundamentales que usted se olvidou a hora de facer os presupuestos. Unha que é impoñer, exigir a alguén cumplir, soportar ou aceptar unha cousa. Consensuar, chegar a consenso todas as persoas que forman parte dunha corporación ou comunidade. E outra que é moi importante, que é prepotente. Más poderoso que outros
ou moi pocos. Entonces, esas tres palabras xuntas é o que é isto. Presentar isto así a unha oposición é penoso, patético e unha falta de respeto hacia os demais concelleiros. Porque se hai alguén que foi capaz de entender todo isto e saber que era todo o que nos presentaba, aleluya, sean Pascuas. Eu non creo que isto seña así. É unha cousa decir, se tedes algunha aportación, podedes chamarme, e outra, se tedes algunha duda, podedes chamarme. Usted, se era consensuar, era sentarse cos demais. Pero eu comprendo que esta palabriña non a conoceu. Collo ese libriño e poñao ali na cabecera da súa cama, que é moi importante. Eu levo moitos anos con ele ao meu lado e foime moi boa compañía. Isto non se fai así. Isto é penoso e non sei xa como definirlo. Todas estas partidas non hai maneira de entenderlas. Non eres capaz, porque tenía que poñer de alguna maneira suministros, Eu non digo que me digan o que é enerxía eléctrica, que xa o sei. Pero como eso, podo lle señalar, se quere, a que queira. Por exemplo, bueno, e despois, aquí hai unha partida encantadora. É que hai moitas partidas moi buenas. Inversión nueva asociada al funcionamiento del servicio. Ala, tú que sepas saber cal é a inversión nova que se quere facer. Isto, de verdad, inversión nueva asociada al funcionamiento del servicio, outra máis, en residuos. E viva, sí, vale. Cementerio 2000, pero hai muchas, que dices tú. ¿Esto qué es? Protección y mejora del medio ambiente. Arrendamiento material de transporte, 8.500. Non sei que nos apostamos, porque aquí non se pone nada. Traballos realizados por outras empresas, 12.000 euros tamén aquí. Tampouco sabemos que traballos realizan. Así, excepto en asuntos sociales, que é dependencia, o resto, traballos realizados por outras empresas, preescolar, primaria... Bueno, hai unha partida moi buena, que é agricultura, ganadería e pesca. Tiña que haber posto a colectilla de pesca fluvial, porque senón igual vamos a pensar que vamos a pescar no mar. É que isto é surrealista, señores. Non me diga usted a mí que se presenta isto así, que se nos bota... Utiliza usted moito a palabra esa surrealista, por que non mira nese diccionario de... Sí, espera que señor di que digo que significa surrealista. Non que o recorde. No, sei o que é. O que está claro que non ten usted nin pajotera idea, que é outra palabra que non no diccionario, Sí, non se preocupe que yo busco. Pero cando estuvo usted no goberno, aprobou uns orzamentos coas mismas líneas, porque ese é un programa de contabilidade oficial. No, perdone que lle digo, no. Se usted houbera cando eu estuve, espera un segundo, cando eu estuve no goberno chamouse a oposición e eu recordo que se había feito unha reunión e que en cada partidita iba dicindo isto é para tal cousa, isto é para tal cousa. Esa reunión, acórdome, sempre a tuvemos. Incluso, cando estaba Eulogio, que en paz descanse, había unhas reunións na que se nos explicaba que era cada partida. Eu, igual que estou eu aquí, hai persoas que estuveron nesas reunións e se facía así, ou non se facía así, Pepe. Non se explicaba que era cada partida. Entonces, non era que se soltaran isto así, non digo que se chamen así ou se deixen de chamar así, pero sempre había a coletilla de que se nos explicaba que era cada cousa. Que se chamen así oficialmente non o nego, e que vayan así oficialmente non o nego, pero que había unha explicación, era unha realidade. E que nosotros sempre tiñamos unha explicación na que era claro a que se destinaba cada carto, era unha realidade, ou non? Sí, que toda razón. Vale. E Pichín estuvo, Eduardo estuvo tamén, que a veces non me dou conta, Eduardo tamén estuvo presente en moitas delas e Juan tamén. Quero dicir, todo o mundo que está aquí estuvo presente en algunha desas reunións na que se explicaba cal era o presupuesto. Ainda que aquí puxera maquinaria, instalación e técnica de utillaje, que se chamará así, que eu non nego que a partida se chama así, pero sí que se sabía que 4.000 euros era para comprar ou tal cousa, ou facer tal outra. Isto non se nos entregaba así, Isto nunca se nos entregou así. A usted chamouselle para explicar os presupuestos, para presentar os presupuestos, e díxome que os deixara nunha copia, non mostrou. Non se me chamou para explicar os presupuestos. A partir de non digan que non nos chamaron, para eso se fixo. E algúns viñeron a buscar unha vez que estaban o pleno convocado, o sea, que non digan que non se chamaran. Se quixeran ter algunha duda sobre eso, son as mesmas líneas de actuación que se levan facendo neste concello desde hai moitísimos anos. É un programa de contabilidade
oficial. É verdad que aquí non se pon tantos cartos para bombillas, nin tantos cartos para... Son unhas liñas generales que todo o mundo as debemos conocer, sobre todo os que levamos un tempo nesto. Pero creo que tuvemos tempo de aprender. O que pasa é que, bueno, eu comprendo que os que están na oposición, pues tedes que facer o vosso alegato e de que non tedes ganas de aprobar os presupuestos, porque se fai sempre, visto disculpas, pero non é nada do que usted dice. Esas partidas son as que se utilizan sempre para os orzamentos. Moi ben. Sí, alguén máis quere tomar a palabra? Sí, eu sí. Adiante. Bueno, pues eu tamén vou votar en contra dos presupuestos. Vou explicar as miñas razóns. En primeiro lugar, o que dixeron eles, que quedamos en plenos en dous, polo menos, en que se iban a consensuar. Consensuar non é chamar a explicar catro cousas. Consensuar é reunirse. Pero creo que te chamei e que nos reunimos e que te expliquei punto por punto, non? Bueno, Pois non podes dicir que non se te chamou. Sí, chamouse, pero queríamos que consensuar todos, entre todos, unha reunión. Iso é o que entendo eu. Bueno, eu entendo de falar cos distintos grupos e con quen este ou non este nos grupos para tratar de chegar a un acordo. Bueno, Eu chamei a quen tiñan que chamar, usted veu. sí, Os outros non me llaman. Creo que expliquei punto por punto e aportación non recibimos ninguna por parte de nadie. Que non quero dicir que señan perfectos, que podemos equivocarnos, pero se hai algo que corregir, pues podían habernoslo comentado antes do pleno, porque hai posibilidades. Ou non. Non, que sempre hai que reunirse de outra maneira, verdad? Sí, creo que sí. Sí. Eu creo que hai cousas que se fan de outra maneira tamén, sí. Sí, o presuposto suma 2.021.000, que é casi o mismo que o que temos prorrogado. O único que a diferencia que vexo serían as subvencións ás asociacións, outra cantidade asinada Que van quedar sin elas. Claro, outra cantidade que vai asinada para turismo, mellor algunha outra que me queda por aí, pero esas podense incorporar no suplemento de crédito, que aí sí que podemos participar ao mellor máis que o resto dos concelleiros. Pois a ver se aclaran ustedes dunha vez, porque me dixeron que suplementos de crédito que non, que presentaron os presupuestos, non dicen nin papa, e chegan ao pleno e non estamos de acordo con os presupuestos. Por favor, aclárense. A min dame igual presupuestos que suplementos de crédito. Penso que son mellores unhos presupuestos. Suplementos de crédito son cosas puntuales. Que queren ustedes ejercer unha presión máis forte contra o alcalde para que teña menos maniobrabilidade. De acordo, se é por ben dos veciños, pois de acordo. Que temos que facer a partir de agora? Ir punto por punto? Pois vamos punto por punto. Mañán, presupuestos non aprobados. Moi ben, chega o 1 de xaneiro, presupuestos prorrogados. Cando non haxa cartas para unha partida, pois habrá que poñerse aquí. Non hai diñeiro para pagar a luz, hai que meter remanente. Ustedes poderán dicir que non. É iso que queren? Pois bueno, esos son uns presupuestos. O que pasa é que é máis decente, máis fácil aprobalos unha vez que facer as aportacións, que non pois andar con voltas. Xa sei que é o xogo que traen ustedes e tal, a ver se vamos e tumbamos o alcalde, a ver se queda sin cargo. O alcalde non se queda sin cargo, así que, sin problema, señores. Alá ustedes con súa responsabilidade. Sorprendido que... Pero aparte, mire que frase acaba de decir, que se recolla a frase do alcalde. O alcalde non queda sin cartos, quen queda sin cartos é o Concello. Unha frase preciosa para un alcalde. E esa responsabilidade de todos os concelleiros. Que acaba de demostrar usted moi ben, ao que vimos. Ben, estaba usted no seu ejercicio de palabra, sí. Sí, porque eu teño máis motivos. No anexo de personal que ven recollido no presupuesto, pois non se recolle o complemento salarial do posto de traballo do conserxe que se solicitou ano pasado pleno, e que se quedou en que se regularizaría nos próximos presupuestos. Sí, que se preveu un aumento para que quede cancha para facer, xa les dixen que despois hai o tema da tesorería para cubrir todos os aumentos que vinculan. Pero o presupuesto de momento non costa a suba. Pero é que ese é un caso que está sin resolver, hasta que se resolva e non hai ningún problema por poñerlle a partida. Dicir que non está de acordo cos presupuestos porque non hai unha partida específica para un traballador
non é porque hai O sea, vinculación. Porque quedamos nunha cousa e despois non se Ui, Acabamos de Fina, aprobar. si temos que falar no que quedamos e depois que quedamos outra cousa, creo que leva ustedes a perder, Non sí, creo. sí, eu creo que sí. Non creo. Ah. É que acabamos de aprobar agora unha suba para unha traballadora, eu non sei cal é a diferencia, porque non podemos aprobar a outra, Xa se- está contemplado no presupuesto, Xa se falou co traballador e xa se van seguir os pasos de tal. Xa lles dixen antes que eran cousas totalmente distintas. Sí, Nese caso é unha subida de sueldo pura e dura, o outro é un aumento de funcións. Bueno, pero a subida salarial, a competencia é da corporación de subir, que pode se subir por moitos motivos. Bien. Bueno, eu de todas formas, xa que non se lle subeu de momento, no próximo pleno vou presentar outra moción ben argumentada, a ver se dunha vez, porque non entendo porque para uns é legal, para outros non é legal, a ver se, por fin, se lle pode subir tamén a este traballador, e seguiremos así, un por un, como se está facendo. Mira, hai pouco tempo, nunha reunión aquí cos compañeros do BNG, dixoseme que así a cara que non se fiaban de mí. Entón, si, así a cara, estábamos presentes varios. Entonces, a que non me fío, pois agora son eu. Non me fío porque se está demostrado que quedamos nunha cousa e despois faise outra ou non se fai nada. E non me fío tampouco dos presupostos porque tampouco sei o que se vai facer. Entón, cando na realidade se necesite algo, ampliar o presuposto, o que falamos antes, para algo importante que beneficie os veciños, eu estarei de acordo. Pero así en conxunto, é verdad, esas partidas que dicía María José, que non se sabe que en todos os programas hai algo, cantidades de 10.000, 20.000, 16.000, eu non sei para que son. Pero xa te expliquei. Eu creo que te expliquei. Non, todo non, catro cousas sí, todo non, hai que miralo todo, é verdad, que é complicado. Cada departamento ten os seus gastos para energía, para o que sea. Exactamente. É que son os presupostos dun concello, que non son os presupostos dunha empresa privada. Bueno, vale. A mí, al final, tú traballaste 40 anos, e perdona que te tutee, traballaste 40 anos no modelo, querías saber como funcionan os presupostos, que non son os primeiros que se presentan aquí. Son todos na mesma medida. Eu, cando estaba na oposición, tamén me costaba entendelos. Sí, é verdad. A contabilidade administrativa é moi diferente da privada da empresa. A verdad tamén que non hai opción a inversión porque non hai O que falaba co portavoz do Partido Popular, esas inversións van a remanentes, e para incorporar esos remanentes hai que discutirlo no pleno campo. Chega un momento para inversións puntuales, pois virase aquí, oye, necesitamos cartos para, hai unha subvención ou non, temos que aportar algo do remanente do Concello, que é unha suerte que o teñamos. O mellor é que non tan mal fixamos as cousas nestes outros anos. Claro, se non estaríamos arruinados, non teríamos cartos. Temos remanente, algo fixamos ben logo, non somos tan malos. Entón, cando cheguen esas inversións, sí que hai. Comentaba José Manuel do Camiño da Cruz, está nunha modificación puntual. Cando este lista, hai unha serie de pasos que dar, efectivamente podemos afrontar esa obra. Canto costa? Tanto. Temos que poñer tanto. Eso ten que vir a pleno, é unha incorporación permanente. Pero non ten nada que ver cos presupuestos. E estes presupuestos, xa expliquei, son uns ingresos que temos fijos e uns gastos que temos prácticamente fijos, excepto 20.000 euros para o centro de día e 4 cositas de mar. O resto está todo, son favas contadas. 4 cositas, que son iguales casi que os que había. Eu, polo que vexo, quitado esos 70.000 euros para as asociacións, algo para turismo, e pouco máis, eses 20.000, non sei onde están, que son 200 por día logo. Ahora nos vamos a ver na tesitura de que se queremos aprobar unhas axudas para as oposicións, para as asociacións, pois vamos ter que traer ao pleno como un suplemento de crédito. O sea, non queremos suplementos de crédito e non queremos tampouco presupuesto. Día que se aclaren, empezaremos a funcionar. Ánimo. Sí, fai moita falta, Bueno, eu quería falar algo non sei se terminou. unha alusión Terminache? Sí.
Bueno, eu quería falar aquí con Fina, que, mira, verdadeiramente, ela como traballadora foi exemplar aquí no Concello, como política, na vin peor. Porque dices que non confiábamos en usted, pero como vamos a confiar que usted mismo fixo unhas declaracións á prensa onde dicía que iba a apoiar uns presupostos e agora ven dicindo que non? Sí, Hai que ter unha coherencia co que se dice e co que se fai. Sí, Usted non mantén. Usted como traballadora moi boa. Agora como política do peor do que vi, porque no que se queda pola mañá, pola tarde hai que votar. Unha persona non pode cambiar así por cambiar tanto. Queríamos presupostos e dixo que quería que cobrara o alcalde. Por eso firmei o documento con ustedes. Pero estes presupostos... Depois vota en contra. Pois sí. Antes de firmar, mire o que vai firmar, despois non vote en contra. Porque iso non é ser coherente co que se vai e co que se dice. Usted fixo unhas declaracións na prensa que están aí, que non é que o diga eu, que dixo que iba a apoiar os presupostos. Sí. E agora dice que non. Eso non é coherencia, nin é seriedade. Mira, a mí, a fin de cuentas, son como da oposición, votástedesme de fora do... Non, usted non votou nadie. Usted deuselle un puesto de representante do Concello ca ciudadanía e pareceulle pouco. E votou usted fora. Bueno, non vamos a falar de eso. E votou, pareceulle pouco o ser representante. Non votou nadie fora, eso votou usted por votar. Vale, pois entonces as declaracións tamén moitos máis fan declaracións e despois non é nada de lo que se dice. Eu sí que apoiaríamos presupuestos, pero tiñan que ser consensuados, que foi o que falamos aquí nos plenos, entre todos os concejales, todo o equipo, toda a corporación. Creo que chamaron e tuvo aí unha reunión, me parece. Non me chamou nadie. Para explicar os presupostos, e os máis poderían, as cousas foron algo apuradas, e sei que foron algo apuradas. A nosotros non son tampouco os presupostos que nos gustaría, porque a nosotros de principio gustaríanos uns presupostos participativos. E xa se fixeron unha vez. Que se foi por as aldeas falando cos veciños e casas vecinos o que lles parecía ben. E tal, pero agora, como levamos tanto tempo con eles prorrogados e había presa, fixeronse así. Agora, usted vote como que. Participativos, nada. Nada. Sí que se me chamou, é verdad, explicaronse 4 cousas, e despois teño que lerlo, estudialo, e este presuposto... No, Fina, 4 cousas non. Explicouse punto por punto o que había. E dache un estudialo por se querías aportar algo, hasta hoxe. No. Bueno, eu creo que era unha decisión premeditada o de non votar a favor. E se presentaban con esta premura e con estas presas porque se quedou en isto para que estuvesen listos, se procedía, para primeiros de ano, que é o que necesita o Concello polos presupostos prorrogados do RST. Xa veremos a ver como poderemos discurrir o ejercicio que ven. Ben, alguén máis ten algo máis que manifestar? Porque creo que as decisións están tomadas. Non hai demais, verdad? Pasamos entonces á votación. Votos a favor dos presupostos? Sí, podes votar a favor se queres, non pasa nada. Votos en contra? Outro día no Concello de Burra repiteu a votación. Bueno, non é a primeira vez que pasa. Sí. Listos. Muchas gracias a todos y hasta mañana.